O rei Filipe VI presidiu a xura de bandeira e a entrega dos reais despachos aos alumnos da Escola Naval Militar de Marín. Foi unha xornada moi emotiva, coincidindo co 125 aniversario da proclamación oficial da Virxe do Carme como patroa da Mariña. O Tribunal Supremo manterá a orde de detención de Carles Puigdemont. A Xustiza Europea avala a maior parte da lei de amnistía, pero este pronunciamento non afecta a situación do líder de Junts, que leva case 9 anos fuxido en Bélxica. O Supremo establece que a amnistía non se pode aplicar aos delitos de malversación. Está sendo un día do Carme pasado por auga en varias localidades. Os lóstregos xa se contan por centos con fortes refachos de vento asociados a astronadas. As treboadas descargaron especialmente no barco de Valdeorras, na montaña de Lugo e na Mariña. O Mundial non só se xoga nos campos de fútbol. Son moitos os exemplos de familias reais, presidentes ou primeiros ministros que non dubidaron en poñer a camiseta e animar a súa selección. Todo alento é necesario no camiño ao trono mundial. Boas noites. O rei Filipe VI presidiu en Marín o acto de entrega dos reais despachos na Escola Naval Militar de Marín. Gradúanse 125 novos oficiais da Armada e outro cento de aspirantes do primeiro curso xuraron bandeira. O rei Filipe VI chegou puntual ás 12 do mediodía e foi recibido polo presidente da Xunta e a ministra de Defensa. Tras as honras militares, o himno e o paso de revista, 101 alumnos de primeiro ano, 5 deles mulleres, xuraron bandeira. Despois, 125 oficiais da Armada, 16 mulleres, recibiron os reais despachos. Os novos oficiais que obtiveron o número 1 da súa promoción foron condecorados. Alfonso Rueda fixo entrega dunha desas condecoracións. O director da Escola Naval dixo que son unha xeración preparada para facer fronte aos actuais desafíos. Son tiempos complicados, casi convulsos, pero seguro que no más difíciles que los tiempos que tuvieron que afrontar nuestros predecesores. Ojalá sepamos seguir los buenos ejemplos que muchos de ellos nos han dejado. Este ano non estivo na ría o buque escola da Armada, o Juan Sebastián Elcano, que acaba de participar nun desfile naval en Nova York. Rematado o curso nas academias militares, a Casa Real distribuiu unhas imaxes do paso da princesa de Asturias polos 3 centros de formación dos exércitos. Dona Leonor comezaba hai 3 anos en Zaragoza, onde xurou bandeira. Tamén estivo en Marín, na Escola Naval, e embarcou no buque escola Juan Sebastián de Elcano para dar a volta ao mundo. A princesa rematou a súa formación en San Javier, onde aprendeu a pilotar avións de combate. Esta etapa pon fin á súa formación militar e encadea a herdeira da coroa cos exércitos. O próximo ano recibirá os despachos de tenenta do exército e de alférez de navío. Outra vila mariñeira que tamén hoxe honra a Virxe do Carme é Ferrol. Centos de persoas participaron esta tarde na procesión, entre elas o presidente da Xunta, que estivo acompañado pola conselleira do Mar. Tras o percorrido por terra, a imaxe da Virxe surcou a ría acompañada de dúcias de embarcacións que quixeron render homenaxe á súa patrona. Os barcos xa están de gala e os veciños e veciñas tamén. É a imaxe en case calquera vila mariñeira no Día do Carme. É o día de celebrar a patroa e protectora da xente do mar. Especial. Especial o día aquí, é especial cando estás no mar. Para o mariñeiro representa todo porque é a nosa patrona. E para a Virgen do Carme, para o mariñeiro é jefe. Vívese con devoción unánime entre os mariñeiros e tamén entre os que non traballan no mar. Cada ano estas celebracións atraen centos de turistas. Espectacular, la pena es que no podemos ir en un barco. Que no se pierdan las tradiciones. Para mí son muy bonitas las tradiciones. E o programa da festa é o tradicional nun día como a hoxe, procesión a pé, salve mariñeira, misa e embarque para sacar navegar a Santa. A procesión marítima coa homenaxe aos falecidos no mar é o momento máis celebrado e máis emocionante da xornada. Pois claro, é unha cousa moi emotiva porque a xente recorda. É o día da Estrela dos Mares e tamén a festa das Carmes, Carmiñas e Carmelas. Unha festividade que estivo pasada por auga en varias localidades. Entre as 6 e as 7 da tarde foi a hora de maior actividade. Os lóstregos
xa se contan por centos, con fortes refachos de vento asociados ás astronadas. As treboadas descargaron especialmente no barco de Valdeorras, na montaña de Lugo e na Mariña. No barco cumpríronse as previsións e chegaron a acumularse 15 litros de auga por metro cadrado. Unha forte sarabiada cortaba un dos accesos á vila ao formar un gran charco nun paso situado baixo a vía do tren. Como consecuencia, un vehículo quedou atrapado na auga, como poden ver nestas imaxes. Máis asuntos deste xoves. Hai novidades no caso contra a muller do presidente do Goberno, Begoña Gómez. A Audiencia de Madrid devólvelle o pasaporte e confirma que será xulgada por un xorado popular. O tribunal avala así parcialmente a decisión do xuíz Peinado. A muller do presidente do Goberno será xulgada só por 2 delitos: malversación e tráfico de influencias. Quedan anulados os outros 2, o de corrupción nos negocios e o de apropiación indebida. O número 2 da Garda Civil nega presións para que a UCO abandonase investigacións sobre o PSOE e o Goberno. Na súa declaración ante o xuíz Pedraz, que investiga o caso Leire, Manuel Llamas denunciou ser vítima dunha campaña de desinformación. A duración da súa comparecencia obrigou a pospoñer a mañá o interrogatorio á directora da Garda Civil. A Asociación Profesional de Gardas Civís pediu a súa dimisión e tamén a do ministro do Interior. Luxemburgo avala a lei de amnistía. O Tribunal de Xustiza da Unión Europea conclúe que a norma é compatible co dereito comunitario, aínda que a decisión non modifica a situación xudicial de Carles Puigdemont. Bruxelas, María Calvo. Sí, porque o Tribunal Europeo non decide quen debe beneficiarse da amnistía, simplemente confirma que a lei española non vulnera a normativa da Unión, nin en materia de malversación, nin de terrorismo. Por iso, de momento, a situación non cambia para Carles Puigdemont, que continúa aquí en Bélxica despois de case 9 anos fuxido da xustiza e con orde de detención en España. O Supremo négalle a amnistía porque considera que houbo enriquecemento persoal no desvío de fondos, unha decisión pola que presentou recurso ante o Constitucional. Agora serán os tribunais españois os que decidan se aplican a sentenza europea nos procedementos abertos. Goberno e independentistas coinciden en pedir que a aplicación da lei debe producirse o antes posible. Félix Bolaños insta a xustiza a aplicala aos líderes que impulsaron o proceso independentista. Desde Junts piden ao Tribunal Constitucional que resolva os recursos. Solo se habrá cumplido plenamente la ley, tal y como la aprobaron las Cortes Generales, cuando se aplique también a los líderes políticos que impulsaron el proceso independentista. Esta será la última etapa del proceso de normalización institucional, política y social en Cataluña. Y sería positivo para todos que esta etapa se recorriera lo antes possible. Ja no hi ha, insisteixo, més excusa per fer una aplicació efectiva de la llei d'amnistia per tothom. Començant pel Tribunal Constitucional, que ha de ser el primer que ha de resoldre ja. No poden marxar de vacances tan tranquil·lament mentre saben que hi ha gent que està privada de drets i llibertats fonamentals. Pola súa parte, o Partido Popular sinala que o debate sobre a amnistía non foi só xurídico. Insisten en que o que se fixo foi cambiar votos por impunidade. Si es legítimo, si es moral, si es decente, dar privilegios a un grupo de políticos a cambio de su apoyo. Y nuestra respuesta sigue siendo la misma. Nuestra respuesta sigue siendo no, rotundamente. Os madrileños que visiten Galicia non se poderán acoller os beneficios do abono de transporte público. A Xunta toma a decisión logo de que a comunidade madrileña non aceptase que os galegos poidan ter abono transporte nesa comunidade. A Comunidade de Madrid anunciaba o pasado mes de xuño que para acceder ao abono mensual de transporte público había que estar empadroado en Madrid. Rigor, ley y orden. No se le niega a nadie el abono de transporte, no mientan. Simplemente hay que estar empadronado en esta región. Entre os beneficiarios incluía algúns concellos de Castela e León e Castela-A Mancha. Logo ofrecía algunha medida de excepcionalidade a estudantes. E o resto de comunidades pedía que cofinanciaran o acceso dos seus cidadáns á tarxeta de transportes madrileña. Tras estudar a proposta, Galicia non asinará o convenio. A verdade é que temos distintas formas de xestionar o transporte entre Madrid e a Comunidade Autónoma de Galicia e, polo tanto, non fan ou non permiten introducir a reciprocidade nese convenio e, polo tanto, non vamos a firmar o convenio coa Comunidade de Madrid.
A reciprocidade era condición innegociable para a Xunta. Cataluña tamén rexeitou o convenio que ofrecía a Comunidade de Madrid. José López Campos presentou a proposta de actualización do Plan de Normalización da Lingua ao presidente da Real Academia Galega. O conselleiro de Lingua eloxou o papel da entidade como guía no referente ao idioma e defendeu a oportunidade de que o galego gañe máis presenza no ámbito educativo. Que temos tamén no ámbito educativo espazos onde eu creo que o galego ten que gañar máis peso, no ensino, por exemplo, de 0 a 6 anos, ou no ensino universitario, ou na formación profesional, que tamén son espazos onde eu creo que temos que seguir prestixando o uso do galego. A Mesa pola Normalización Lingüística rexeita o plan que presentou a Consellería de Cultura para fomentar o uso do galego. Creen que é mellor o plan de normalización actual, vixente dende 2004, e din que un novo debe impoñer o uso do idioma. Onde o plan xeral anterior falaba de medidas máis ou menos prescriptivas para a súa aplicación, agora reducen todo a vontade que se poida ter ou non de se cumpriren esas medidas, comezando pola propia administración. 9 e 11 minutos, máis asuntos. Segue avanzando o impresionante incendio na comarca zaragozana das Cinco Villas. Este era o momento en que abandonaban a toda presa as súas casas esta tarde os veciños de Un Castillo. Son 700 os evacuados de 5 poboacións, máis pola intensidade do fume que pola proximidade das propias lapas. O incendio arrasou unhas 6.000 hectáreas xa de monte e cultivos e afectou algunhas vivendas. Os equipos de extinción contan con que o cambio de vento das próximas horas permita perimetrar o incendio. Incendios tamén preocupantes e de rápida evolución na localidade madrileña de Loyozuela e na de La Mierla, en Guadalaxara. En ambos casos activáronse mensaxes a través do sistema ESALERT e estánse producindo desaloxos preventivos e confinamentos. A Unidade Militar de Emerxencias despregou unidades a petición dos gobernos de Madrid e de Castela-A Mancha. Polo de agora, só se sabe a orixe do incendio de Guadalaxara. Comezou pola chispa que saltou dunha colleitadora. Os incendios que asolan ao Canadá, case un milleiro, deixan unha imaxe arrepiante. Okay, y'all need to hurry up here. Like, seriously, we're encased in flames now. Un tren de mercadorías queda como ben rodeado polas lapas. Circulaba pola rexión de Ontario, onde se rexistraban nese momento 160 incendios forestais. O vídeo gravouno a tripulación do propio tren mentres comunicaba a súa preocupante situación. Por fortuna, puideron ser rescatados ilesos. A Garda Civil identificou os presuntos responsables das fotos falsas de mozas de Silleda espidas a través de intelixencia artificial. Son dous varóns de 29 e 35 anos e polo menos un deles é veciño dese concello. Estes dous individuos roubaron presuntamente fotografías que as vítimas colgaran nas súas redes sociais. Despois manipularon as imaxes con programas de intelixencia artificial de xeito que as mulleres aparecesen espidas en un contexto sexual. O proceso é máis doado do que pode parecer. As ferramentas son de moi fácil uso e o acceso ás fotografías en internet tamén, polo tanto calquera podería facer este tipo de imaxes. O escándalo trascendeu hai agora un mes e deu orixe a unha vintena de denuncias. Non sería lo mismo generar algún tipo de imagen o broma entre amigos que non ofende a nadie que a outro tipo de imágenes generadas con inteligencia artificial que pueden dañar la moral, el honor, la imagen de las personas. Quedei en shock, non mo podía creer ao principio, sabes, que non reaccionaba. Vergonza, non? Vergonza ajena de que unha persona que non nos conoce prácticamente de nada que se poña a facer esas cousas con inteligencia artificial. Esta práctica, coñecida como deepfake, é unha vulneración grave dos dereitos das persoas e ten consecuencias penais. Falamos agora dunha macrorredada levada a cabo no Banco do Pobre, en Santiago, o principal supermercado da droga na capital de Galicia. Hai 5 persoas detidas. Licoto andaba por aquí toda la mañana. Hay alrededor de la casa donde venden y todos alrededor y le echaron la puerta abajo y non sei que le cogieron ni nada. Non quere dar a cara porque foi comprador habitual moito tempo e aínda que asegura que xa non, sabe o que se move dentro e que non move. Ellas, todas ellas, venden todas ellas, son todas hermanas. Se compra y cada uno consume donde la gana, por aí. Non entro usamos nada. Tamén se sabe que o xalí non se compra. De feito, na zona, na avenida de Barcelona, hoxe hai menos ir e vir de toxicómanos, o que viña sendo a imaxe habitual.
É unha mañá moi tranquila, me din os dos negocios, o sea que, bueno, é unha alegría, a xente está moi contenta en principio, porque, lógicamente, é unha boa noticia. Os edificios, pois, encontras a xente pois, en uns estados lamentables, a veces non sabes se están mortos. No barrio celebran a redada, pero con precaución. Non é a primeira e temen que tampouco sexa a última. No va a cambiar. Volverán a hacerlo outra vez. No tardará mucho volver a vender outra vez. De momento apenas trascendeu información oficial, pero fálase de rexistros en 3 vivendas e de 5 persoas detidas. Supónse que as irmás mañá poderían pasar a disposición xudicial. E falando de drogas, vexan que cifra. Case a metade dos condutores que morreron en accidentes de tráfico o ano pasado deron positivo en alcohol, drogas ou psicofármacos. Demetrio Morenza. Sí, prácticamente a metade, o 49,9% das persoas que faleceron en accidentes de tráfico e que foron sometidos a autopsia deixaron eses rexistros. A maior parte deron positivos en consumo de alcohol ou de drogas ou de fármacos. Datos que preocupan, moi preocupantes, e tamén se refliten outros informes, outras conclusións que se sacaban deste informe que presentaban nas últimas horas o Instituto Nacional de Toxicoloxía. Fai referencia precisamente ás idades e ao sexo, maioritariamente son homes e as idades contra que se puidera pensar de media son máis de 45 anos. Preocupa o incremento do alcohol, xa que volve ser unha vez máis a taxa máis elevada, ao redor do 30% dos falecidos deron como resultado positivo o consumo de alcohol, pero tamén preocupa e moito o aumento de consumo de drogas, especialmente de cocaína e de psicofármacos. Grazas, Demetrio. E falamos precisamente dun accidente de tráfico en Baltar, por sorte con mellores consecuencias, pero que puido rematar realmente mal. A protagonista involuntaria salvou a vida porque tiña a lavadora posta. Agora van a entender por qué. Foi contra o mediodía que este tráiler con máis de 200 porcos no seu interior acabou no Xardín de Pura. 5 minutos antes eu estaba allí poñendo esas pedriñas e regando. Sonou unha lavadora, os chavales viñan ali, o camión viña ali, e nesto eu collo a tina da lavadora, ca roupa, e xa sinto, pum, salín por aquí o jardinciño pequeniño, e xa vexo isto aquí todo tirado. O camión, os porcos, todos por aí voando. O camión saíra apenas uns minutos antes dunha granxa da localidade próxima da Bullosa. Foi cando pasou por Tixós e despois de 2 curvas que o camión quedou emborcado sobre o lado dereito. 5 minutos antes ya lavou. Tanto o Concello como os veciños apuntan que é preciso mellorar a sinalización na zona. O de onte, din, puido resultar fatal. Xa un pouquiño antes, vaya a casa. E eles dentro. Arredor de medio cento de porcos dos 210 que viaxaban no camión faleceron no sinistro. Os condutores tan só resultaron feridos leves. A familia real viaxará a Nova York para asistir á final do Mundial de Fútbol entre España e a Argentina. E é que a Copa do Mundo é un asunto de Estado e de imaxe para os países que participan nel. Podemos comprobarlo durante estas semanas. O fútbol moviliza países enteiros e os seus xefes de Estado non son a excepción. Vímolo ao longo dos partidos da Copa do Mundo. Aquí, a familia real belga gozando dos goles da súa selección. Non quedaron atrás os reis dos Países Baixos, no campo e incluso no vestiario, porque o fútbol ás veces é case unha cuestión de Estado e a imaxe dos seus monarcas non deixa de reflectir a do país que representan. As monarquías europeas entregáronse coas súas seleccións e cando non puideron ir ao partido fixérono mandando mensaxes de ánimo por videoconferencia ou enviando un vídeo de apoio como fixo o herdeiro da coroa británica. Pero cando xogan dous só pode gañar un, porque facer país tamén é recibir e agasallar polo seu esforzo os que foron caendo, como fixo a Casa Real norueguesa. Non faltou en Oslo o tradicional remo dos vikingos, que se fixo viral no Mundial. A familia real española gozou como poucos da vitoria que colocou a selección no final da Copa do Mundo. O domingo Reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía viaxarán a Nova York. Esperemos que se Argentina deixa poidan repetir estas mostras de alegría do partido contra Francia. E unha noite máis queremos levarlles ás súas casas o fenómeno do mar de Ardora. É hipnótico, non nos cansamos de velo. Son imaxes estas que ven desta mesma semana, navegando fronte a Sanxenxo e Portonovo, que comparte con todos nós Driu Corme.
A maxia dun mar que escintilea en azuis eléctricos cando se remexe o paso da embarcación. É seguro que durante as vacacións non paramos de tirar fotos a todo o que temos diante. As tarxetas do móvil dan para moito, é certo, pero dun tempo a esta parte está volvendo a rexurdir a fotografía analóxica, co revelado dos carretes e impresión das imaxes en papel. As modas son circulares, cousas do pasado que retornan e volven gustar no presente. Acontece, por exemplo, coa fotografía, que deu un xiro inesperado logo da pandemia. Empezó con carretes caducados, nos pedían carretes caducados, se vendió todo lo que había y después ya el boom continuó después de la pandemia. Y recuperaron cámaras de padres, abuelos, quieren comprar las cámaras de segunda mano y bueno, las cámaras de usar y tirar otro tanto de lo mismo. Se o teléfono móvil ou a cámara digital conceden unha capacidade case infinita de facer fotos, agora a mocidade prefire o carrete cun número limitado de intentos. E gústalles o xeito en que as cámaras analóxicas retratan a realidade. Quiero una cámara que haga las fotos tipo vintage. Y quieren el grano, quieren el efecto ese vintage. Y si sale movida, mola mogollón. Para o turista común, a memoria dun móvil segue sendo unha garantía de non perder detalle. Con todo, hai adictos ao carrete que os usan sen mesura. Por supuesto, comprar tarjetas de memoria o a lo mejor imprimir alguna que quiere dejar. Pero también tengo gente, sobre todo de México, que todos los años vienen con su arsenal de carretes a comprar más carretes, pero ya llegan con carretes para revelar. E fronte á saturación dos soportes electrónicos volve gañar peso a foto impresa. Después de teletrabajar, lo último que quieren es ponerse delante de la pantalla, entonces se vuelve a imprimir mucha foto. Inmortalizamos daquela o compañeiro cámara cunha imaxe para un recordo imborrable. Houve un tempo no que o cabelo con canas nas mulleres era asociado ou ca idade ou ca falta de coidados. Pois ben, hoxe en día podemos dicir que as cousas mudaron ata o punto de que as melenas brancas triunfan. Con milleiros de seguidores en redes e coñecida tras o seu paso por un concurso televisivo, a interiorista, fotógrafa e comunicadora galega Teresa Abalde loce melena branca desde os 40 anos. Todo o mundo me decía que me iba a arrepentir. A verdade é que estou encantada, pero entendo que a xente que me escribe moitas veces por redes tal, sempre encontra o mesmo problema, que o marido, as amigas, todas dinlle, es que vaite facer moitísimo máis maior. Entón, ese é o primeiro problema. Cando tiña 46 anos, Bea decidiu que estaba cansa de ter que tinguir o cabelo cada pouco para ocultar as canas. Me teñía y a la semana ya salían las canas, entonces nunca... O sea, no había un equilibrio entre teñirte y estar bien. Que fixemos? Facerle un toque de mecha que se mezcle ca súa cana, pero ela 2 veces ao ano arregla a peluquería. Que pasa? Que o que si é certo é que cada 15, 20 días ela acude ao salón a facerse unha hidratación profunda. É unha cousa a probar, que despois te encontras que te gusta, que te é doalo do levalas, perfecto. Que non, sempre te podes volver a tinguir o pelo. A transición cara a melena branca levou o seu tempo, para Bea pagou a pena. Gané en calidad de pelo y no te pilla, sabes, desprevenida. Y tengo una fiesta y me tengo que teñir. No tienes que encajar todo el rato, eso que forma parte también como de la rutina y la esclavitud de las mujeres. Das mulleres, sí, porque nos homes a cana percíbese de outro xeito, pero esa é outra historia. Hoxe queremos pausar o tempo para gozar do traballo da artista iraniana Golsa Golchini, que ten unha sensibilidade especial para xogar ca arte. Encántalle intervir en elementos urbanos como os defectos na parede dunha rúa que cobran con ela outro significado. Tamén xoga cas texturas, como nesta outra obra, para enganar a nosa ollada. Parece neve, pero é pintura. Ten un punto traste, con obras que parecen querer amolar a outras, que se relacionan. Non se libra desa tentación de brincar nin o parqué da súa casa, con elementos como ese peixe que parece flotar sobre a madeira. Unha artista que busca a complicidade e o sorriso do espectador. Feliz noite, vémonos mañá.